Entonces, que é que esta señora ou chica non cociña nada? Iso é superfácil. Marisco cócese fácil. Os percebes sí que os vai cocer, que non ten ciencia. Porque como percibes é ferver e sacar. Pero, joder, estuvo vivindo por aquí, o sea que desconocerá o tema este todo. No, polo produto non vai ter problema. É que o coma tamén. E da rede á pota. Na seguinte experiencia, Edi e Terelu visitan o restaurante Marea, en Cariño. É hora de aprender a cociñar marisco. E que mellor que facelo da man de quen sabe do tema nun dos recunchos de Galicia con máis tradición. Onde me traes? Pois mira, ti ben sabes que en Galicia, outra cosa non, pero a gastronomía é increíble. Temos un peixe maravilloso e o marisco impresionante. Pero non só é o produto é indudable a calidade, pero tamén hai que saber cociñalo. Ah, claro. Que tal se che dá a ti a cociñar? Bueno, yo he cocinado alguna vez percebe, cigala, pero siempre lo hago con miedo. O sea, pois mira, eu traio aquí a este sitio que se chama Marea e aquí vanos enseñar a cociñar marisco. E despois creo que vamos a degustar. Claro. Este é Cristian Santiago, cociñeiro formado en Casa Marcelo e Alborada, que regresou á súa vila natal para abrir o restaurante Marea, hoxe recomendado na guía Repsol. Un mestre de 10. Se comer bo marisco é unha parte fundamental da nosa gastronomía, en Ortegal é unha relixión. Hoxe teño preparado percebes daqui da zona. Ole! Estaba un pouco complicado o tempo para conseguilos, son un pouquiño pequenos, pero... Bueno, están bien, Sí, bueno, poderían ser mellores. Sí, ya. Pero bueno, está viva. Con este xa me ganas. Con este xa vos gano, pois este tamén é de aquí. Bogavante. Como le dabais vosotros? Lubricante, ¿no? Bogavante, lubricante. Bogavante... Está vivo, pero está atado. Non fai nada. Este bogavante galego, verdad? Sí, por suposto. Este de aquí da zona, tanto percebe como bogavante de aquí da zona do Ortegal. Solese coller cunha arte de pesca que se chama o millo, o trasmillo. Produto galego. Produto 100%. Kilómetro cero. Kilómetro cero. Moi bien. Unha cousa é que xa telo ali, sabes? Outra cousa é se matalo. Eu xa para eso non valgo. ¿Cuánto tiempo? A ver, el percebe. É unha cousa das máis sinxelas do mundo. É metelo en auga fervendo e cando volva a ferver, sacalo. Vale. Non ten máis. Ti que eres daqui de Cariño, non? Sí. En que zona se collen os percebes? Este que de aquí, pois na zona de entre o Cabo Ortegal, pola zona do Limo, o que ven sendo toda a batiente do mar máis bravo. Os mellores é donde máis bate o mar. Donde se oxixena a auga e aí é donde normalmente se colle. Percebes, hacía que no comía percebes un montón. O que está bo, non hai que tocarlle moito máis. A mí me gustan así, calentitos. ¿Sabes? A mí es como me han enseñado. Penso que Terelu xa comí máis percebes que a mí. Mira, hay que al sacarlo, o sea... A mí me enseñó Tapias. Fernando, me acuerdo un día en casa, dijo, percebe, digo, ay, no, yo eso no como. ¿Que no comes? Lo vas a probar. Te voy a abrir uno. Y ahora te voy a enseñar a abrirlos. Y a partir de ahora, venga, antes los abres tú y te los comes tú. Y dije, pues qué razón tenía, oye. Me estaba perdiendo yo esto de los percebes, que está muy bien. A ver, esta parte de la uña, aprietas ahí. Eu os percebes, por exemplo, nunha boda, nunca os levaría. A miña boda non, porque iso é, vamos, acaba todo o mundo. É unha batalla campal. É unha batalla campal, xa te digo eu. Eso é horroroso. Pouco máis arramplamos ali co plato entero, pero claro, que eso hai que comelo. Eso deixar algo no plato é un pecado. Ahora o bicho xa está morto. Ahora o que vamos facer é empalalo con a culler de pao. Simplemente vamos a facer así, con unha corda. Que é moito máis doado despois quitar ya... Sí, porque despois simplemente cunhas tesoiras cortamos neste lado e neste lado e xa sacamos a carne inteira. Porque de outra maneira, ao estar enroscada... Enroscada e é moito máis complicado. Exactamente. Eu fago comida de estudiante na casa. Nada. Pero... Non atacan. El bogavante dijo, aquí estoy yo y a mí no me vais a quitar de en medio tan fácilmente. Lo has cabreado, ¿eh? Home, normal, acabo de clavar un coitelo.
Porque, por exemplo, a langosta, cal é a diferencia? Bogavante e langosta son as pinzas, non? No, pero... O bogavante ten pinzas, o langosta non ten pinzas. Claro. Eso é primordial. Logo o color... Eu creo que langosta nunca comín. Isto nada, simplemente ahora metémoslo en auga. Auga fervendo, ben salada, calquera dos mariscos. ¿Cuánto? ¿Bien salada? Mira, para que calculedes... A auga do mar está ao redor do 30% de sal. O sea, uns 30-35 gramos de sal por litro. Vamos, tú le echas un puñado, tú no pesas la sal. Non vou pesar cada litro que vai aquí dentro, pero... Antigamente había un excedente de berberecho. Aquí había moito cultivo de berberecho. O que se facía era cocelos e despois podíamos conservar conxelados. O que se facían eran unhas patacas fritidas con berberechos dos que estaban previamente cocidos. Ay, los berberechos a la cariñesa me han parecido súper originales. O máis común é berberechos e patacas. Con patacas e berberechos pode haber 40 recetas, non? Sí. Son cousas dúas cousas. Eso depende da casa. E sempre son patacas fritidas, non cocidas e tal? Sí. Terelo creo que xeito ten de cociñeira. No reality que estuven, pasamos tanta fame que cociñamos a monda da pataca. El xuruche por Dios que se había de maravilla. O sea, facíalo fritido, con sal, e bueno, parecía aquel un manjar. ¿A ti te gustan gordas? A mí gustan as patacas fritas. Bueno, es que yo no las hago muy gordas. E ti falas como a miña nai, máis ou menos, tal cual. Corte mellor as patacas que ela. Axudantes de cociña de maravilla. Ai, sí, así acabamos rápido. Como se cocina con fuego... O eléctrico non vai ben. A mí encántame o logo. Encántame, tío. Ahora, como lle falta un pouquiño, que vamos facer é añadirlle un pouquiño da auga que sobra daqui dos berberechos. O que fui soltando, non? Exactamente. Claro, este vai dando xa sabor, olor... Tes premios, o restaurante ten premios... Sí, este ano recoñeceronnos ou recomendáronnos na Guía Repsol. Iso dache visibilidade. Eso, sempre. Raxo frixido con moitas patacas, carpacho dun tomello rajachouba baixo unha jamba. Pois aquí tedes, pa que provedes os berberechos a cariñesa, vale? Que boa pinta, Imos a meter as botas aquí, Hoy me han visto cómo crujen las patatitas, sí, ¿no? Yo que iba, pues a mí me dice todo el mundo en casa, qué buenas estas tus patatas tan crujientes. Yo no había probado una patata tan crujiente en mi vida. Buísimo, tío. A primeira vez que probo este plato, e creo que vou a levar para a fisterra, Esa cebollita con el pimiento, con el liquidito del berberecho. ¡Ay, se me está haciendo la boca agua! Eu creo que ahora xa acabenche de enamorar aquí de Galicia, que non? Hombre, como me quedaba yo aquí, no me movía. Isto ahora simplemente o que facemos é abrimos aí, ben vedes que está perfectamente cocido, cortamos por aquí polo lateral. Vedes que sale retiño. Toda esta babilla que queda, que non é babilla, é o líquido do propio animal, a proteína ao calentarse, coagula. Pois isto queda así, logo en caso de quererlle comer o caldo, abriríase así, e con un pouquiño de pan, isto con as pinzas, por exemplo, aí teníamos. A carniña toda chicha. Toda chicha. Ole. Te lo he pillado yo antes. Te he cogido la vez. Aí tedes. A ver, vamos. Se queredes un cachiño. Un pouquiño de... Tanto os percebes como o bogavante como os berberechos, estaba todo exquisito. Pois nada, Cristian, de verdad. Muchísimas gracias. Nada, un placer. Pero...